A era Feijóo chegou hoxe á súa fin. O Popular presentou esta mañá a súa dimisión como presidente da Xunta de Galicia. Trasládolles que a miña andaina como presidente de Galicia remata aquí. Alberto Núñez Feijóo foi o quinto presidente da historia democrática de Galicia e o primeiro que renunciou ao cargo. Seguindo o procedemento, primeiro fíxolle entrega da súa dimisión ao presidente do Parlamento galego. A continuación, xa no Pazo de Raxoi, presidiu unha reunión extraordinaria do Consello da Xunta. Visiblemente emocionado, recoñeceu que marcha cunha sensación de tristura e satisfacción polo deber cumprido. Con satisfacción do deber cumprido. Ser designado presidente deste pobo secular, servir a causa da súa liberdade, da súa prosperidade e do seu benestar é unha honra que nunca poderei agradecer dabondo aos galegos e as galegas. E indicou que Galicia sempre estará presente nel e que seguirá servíndoa alá onde vaya. Fun, son e seguirei sendo un discípulo de Galicia. Galicia foi a miña mestra cando neno. Galicia ensinoume a admirar a unha xente educada pola historia, na tolerancia e no diálogo. E de Galicia aprendín que gobernar consiste en dialogar. Con erros e acertos, os intereses xerais de Galicia, dixo, foron sempre a súa meta, un camiño feito dende o ano 2009 con moderación e consenso e coa estabilidade como principio fundamental. A estabilidade foi a materia prima fundamental para apuntalar nestes anos a prosperidade e o benestar de Galicia, maila todas as condicións adversas que non deixaron de acompañarnos durante os 13 anos. Uns 13 anos nos que sempre tivo o seu carón o que será o vindeiro presidente da Xunta, pero que tamén dedicou unhas palabras. Non teño dúbida algunha de que o galeguismo constitucional que herdei dos presidentes Albor, Laxe, Fraga e Touriño e que eu tratei de exercer será tamén a guía de que encolla agora o relevo para que siga sendo parte do noso acervo colectivo. Unha vez saia publicada a dimisión de Alberto Núñez Feijóo no Boletín Oficial do Estado, ele e os seus conselleiros continuarán exercendo en funcións. A vindeira semana, o presidente do Parlamento xuntarase cos voceiros do PP, BNG e PSDG e convocará o pleno para votar a investidura de Rueda a mediados de maio.